Bueno, bons días, mozos e mozas. Que tal esas vacacións? Ben, acabáronse, non? Casi. Moi ben. Bueno, pois nada, hoxe estades aquí para presentarvos este novo proxecto no que ides participar, que se chama Deseñando o teu futuro, que, como sabedes, é un proxecto de educación non formal, no que ides participar nunha serie pois, de prácticas, que ainda que son non remuneradas, pero si vos van a dar a posibilidade de poder visibilizar o que son os distintos sectores nos que participedes, verdad? E iso eu creo que é moi importante para vos, e por iso estades, e por iso elexistes participar neste proxecto. Sodes 15, que é o cupo que tiñamos este ano, ainda que este ano pois celébrase nun momento máis complicado, non? Que o ano pasado, que coincidiu en plenas vacacións, pero este ano por distintos motivos administrativos non se pudo realizar antes. E, polo tanto, eu creo que se o aproveitades, que estou seguro que o ides aproveitar, porque o ano pasado tuvo isto moito éxito, ides poder pois ver, ides poder practicar pois de primeira man o que son os distintos traballos, e iso vos vai ofrecer a posibilidade de que elixades mellor o que queredes ser pois no futuro. Precisamente dai ben o título, non? Deseñando o teu futuro, non? É un programa que, como dixo Agustín, é moi interesante, non? Porque, a ver, eu mirando o que se viviu o ano pasado e mirando o programa deste ano, pois, a ver, realmente é un programa dirixido a vos para que vos formedes e, sobre todo, para que vos axude a diseñar o vosso futuro. Pero unha forma de aprendizaxe que isto non se trata de coller un folio e apuntes e estudar. O sea, vai ser unha formación onde non notades que é formación e o vades a pasar estupendamente. Sabedes que tedes actividades de ocio, tedes os programas, vades a ver empresas que, de verdad, as dúas rapazas que repiten este ano, vos lo poden decir, que está moi ben, sobre todo a que van hoxe, no? Que é coworking, que, vamos, eso é fascinante, de verdad, e que eu espero que o aproveitedes moito e que preguntedes todo, que para iso están. Simplemente eso, eu espero que vos lo pasedes moi ben, vale? Creo que despois me digades as vosas impresións. Hoxe vades a empezar aquí a visitar o Concello, sei que moitos de vos seguro que viñestes cando erades pequenos e xa mirades o funcionamento, pero bueno, iso vades a ver tamén, así que preguntade todo, vades a ver as instalacións, como traballan, que se fan, e despois xa marchades no autobús a Pontevedra, ao coworking. Quen vos vai a comentar un pouco agora o programa é Sonia, que é a que vos vai a acompañar nestes días, vale? E despois nas estadías sí que vades a ir solos. Se intentou máis, ainda hai que cerrar algunha, pero bueno, estás intentando que vaiades en todas as empresas que máis ou menos vos tedes, a min gustaríame ir para aquí, pois intentouse iso, vale? Para que estedes contentos e teñades o primeiro contacto en iso que supostamente vos queredes facer.